Ola, son Marco Coats, benvidos e vidas a miña canle, marcocoats@marcocoaching. Hoxe vou amosar unha técnica de escalada ninja que vin na película Os tres pequenos ninjas, que consiste en escalar árbores que están moi xuntas e aproveitando esa pouca distancia que as separa, coas mans e coas pernas utilizamos de soporte as propias árbores para trepar por elas. Así, desta maneira, conseguimos un ascenso sen necesidade de utilizar as polas, que en canto teñamos unha pola, pois xa teríamos a escalada feita. Para soltarnos é a mellor maneira de deslizarse, acariñando as árbores. Saúdos e vémonos no seguinte vídeo.